Hola, boas tardes. Son Enrique Rodríguez do colectivo literario Moraima, a grafía da emoción. Estou encantado de estar aquí esta tarde para facervos pasar neste enre de versos por conta da nova poesía guitirica. Un agradecemento por invitarme. Tería que facer extensivo a moitísima xente, entonces vámoslo deixar. Gracias ao colectivo e por invitarme. Vamos empezar xa a nosa actuación. Vou empezar con un verso dos meus que, bueno, quedei viudo hai 3 anos, entonces a poesía gustoume sempre. E, bueno, desde a raíz de quedar viudo, pois dediqueime un pouco máis a... Son un poeta, non son ao uso, fago poesía a miña maneira, sin grandes circunloquios, nin grandes cousas. O gallego atravésaseme un pouco porque, bueno, naqueles tempos meus o galego non nos deixaban falar na escola, entón había que fastidiarse, entonces agora andamos así a trancas e barrancas. E, bueno, vou empezar con esta que se titula "O soño inalcanzable". E di así: Tiven un soño outra noite, non me quería espertar. Cando xa me espertara, isto era o que estaba a pasar. Pois estaba nunha terra descoñecida total, onde as mulleres e os homes eran exactamente igual. Tiñan os mesmos dereitos e eran xulgados igual. Os animais vivían con enteira liberdade, pero estaban controlados, pois o primeiro era castrar. Os maiores non sufrían, quedaban no seu entorno. Non tiñan que separalos a unha viaxe sin retorno. A natureza tan sabia dábanos frutos por doquier e ademais o que se plantaba podíase recoller. Era algo tan increíble que non podía creer. Non había brancos nin negros, non había pobres nin ricos. Todos éramos iguais, con obrigas e dereitos. A riqueza en esta terra repartíase por igual e cousa que nunca sucedera a ninguén lle parecía mal. Non había acoso escolar, manadas tan só as das vacas. E o que era máis importante, cada quen tiña a súa casa. Os rapaces ían á escola e xugaban uns con outros, non andaban aburridos con eses aparellos tolos que lle rompían a testa, non lles deixan desfrutar. Téñenlles comida ao tarro, parecen máquinas de matar. Non había profesións de homes nin de mulleres, soamente profesionais con dereitos e deberes. No amor non había xerarquía, disfrutar era o normal. Rapaz, rapaza, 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 rapaz, rapaz ou mismamente heterosexual. Era un soño máis precioso que imaxinar eu podía. Non me quería espertar. Botei así todo un día. Mais como todo remata, para todo existe un final, agardemos que este soño sexa un comezo de igualdade. Si entre todo lo cumprimos, podrémolo conseguir. Soamente hai que seguilo e non abandonar ata o fin. E recordade que unha mentira, repetida moitas veces, vólvese verdad. Non si? Ora vou vos ler outro tamén, que tamén fala dos sonos. Titúlase "Sonos cumplidos". É bonito cumplir sonos cando xa tes certa edade, que a partir de certos anos pasou o tempo de soñar. Escribir é un defecto que ten unha morea de xente, embargante só de ler estache máis decadente. Un escritor e un lector non lles quedan máis é un lector, non lle quedan máis bemoles. Logo queda ao seu antoxo que o que lea xa lle mole. Eu me leo hasta os folletos do súper que está a cola enriba. E chego á casa e non recordo nin o precio das camisas. Eu non escribo poesía, a poesía dime a min, que vaia tomando notas para ordenalas aquí. Así que a xente se entere do fermoso que é escribire, mais non só é escribilo, hai que saber recitalo, non podes ler de corrido, necesitas facer algún alto. A poesía é fermosa cando fala do amor, cando fala da tenrura e cando fala da dor. Moi fermosa cando falas, cando sintes o que dis, non cando nomeas algo que aprendiche por aí. Descubrín a poesía cando eu era ben cativo. Agora que xa vou vello e sigo o mesmo camiño. Camiño ás veces de rosas e outras veces de espiñas. Depende de tantas cousas, tamén da forma que escribas. Como saen as palabras cando ti as pos no papel? Mais isto non é moi fácil, ten sin dúbida o seu aquel. A min me saen da alma, incluso ata do corazón. Escribo toda a semana, sinto verdadeira paixón. Gosto de plasmar as letras, moito máis que de corrixilas, aínda que é algo necesario, senón non se entendería. Unha tarde cos amigos, partillando libros, poesía e café, son as tres cousas do mundo que máis feliz me fan, abofé. E agora vamos ler a primeira poesía que escribín en galego, que corrixeume unha... Bueno, foi a primeira que escribín, fíxena pública e incluso unha compañeira do colectivo, que é profesora de galego, axudoume a corrixila. Chámanlle Aurora, logo leerei un poema dela. Esta vou na ler agora mismo. Titúlase "Viva a muller". E di así: Esposa que coida o home, mantén a casa e o gando, e aínda lle sobra tempo pa ter algún arrumaco. Nai que coida dos seus fillos, igual que os paxariños, guiándoos polos camiños, levándoos ao seu destiño. Muller que todo o resolve, o mesmo que un capataz, que sería de nosotros se estivesen a faltar? Nas frías mañás de inverno, saen ao río a lavar e baten a roupa na pedra coas mans aterecidas de frío, cavando naquelas rozas, incluso cos pés descalzos, pasaban mañás enteiras tan só cunha cunca de caldo. Saír pola mañá cedo, cun sacho e unha fouciña, traballando sempre arreo e volver pola noitiña. Tamén picaban no toxo ou na leña pa quentar. Tiñan que roxar o forno pa poder cocer o pan. Amasar naquela masa, de maínzo e máis de broa, o mesmo gardar fermento para a ama ou a señora. Recollía berzas para o caldo e mesmamente herba para o gando, ao mesmo tempo de facer a mantenza, e hoxe que non temos tempo a nada e coa vida totalmente desorganizada. Mulleres que ían de presa ao mercado e volvían cun chico ou un real para o día da feira semanal comprar o necesario pa a mantenza ou se cadra un animal ou ferramenta. Costureiras polas casas, en parella adoitaban ir, a amañar co bo remendo e facer roupa de vestir. Todo o que se diga é pouco, con elas nada existiría. Non estaríamos hoxe aquí, nin siquera habería vida. Por eso, canto se diga, nada está dito de máis. Sin elas non somos ninguén, viva a muller en xeral. Grazas. Ahora, como vos prometín, vou vos ler o da compañeira que me traduceu isto. Chámase Aurora, e ven no libro Fadas do Belelle. É un verso moi pequeniño que vou ler. E di así: Se soubeses. Si soubeses musitar coa túa voz de bágoas o meu poema, como unha ladaiña de pensamentos, sentirías como chegan igual que as aguas do río as palabras deste yesmo inspirado. Si soubeses apertar coas túas mans de almafí a miña arrela como un espírito de lamento, sentirías como tremen, igual que as dos paxaros, as percebas dos meus ollos risoños. Si soubeses resgardar coa túa man de misterios o meu alento, como unha rosa de primavera, sentirías como bulen, igual que as nubes de tento, as estrofas dos meus versos perdidos. Si soubeses recrear coas túas pausas de silencios a miña música como un vagalume de resío, sentirías como prenden, igual que as lapas de lume, as emocións do suspiro tremelucente. Ai, si soubeses. Xa digo, de Fadas do Belelle. Ahora, outro autor que me gusta moito está aquí, Xoán García. O libro é Abonda coas palabras, de Xoán García, nado en Barallobre e actualmente vive en Neda, e vou ser tamén un chisco pequeniño, que di así: Óllote de lonxe, xa que non me atrevo a chegarme a ti. Poida por cobarde, poida por valente, poida por discreto, poida por prudente. Que diría a xente si nos viran xuntos en este momento que cubres de loito teu corpo de escuma? Ollo desde lonxe, teus ollos de amenoa, túa pel de canela, túa sútil melena, túa esbelta figura, a túa elegancia. Deus, que fermosura, que delicadeza, que xeito de andar, que exemplar faena, que obra de arte, que talle de deusa, que par de escultores en cinguido amor lograron crear belida escultura, nena Madalena, cachito, cachiño de ceo. Ditosos artistas que ben moldearon, e ditoso eu que teño o presente do teu corazón. Cando pase un tempo, que non pase moito, irei a por ti, como xa quedamos. E se nos ven xuntos, nada nos importe do que diga a xente, porque dende nenos, dende hai moitos anos, nena Madalena, canto nos amamos. E xa, para rematar, vamos ler dun poeta que para min é unha xoia, unha xoia. Trátase de Xosé María Pérez Parallé, tamén chamado poeta do Penedo ou poeta do Segrel. Naceu en Ferrol e morreu en Barallobre, que donde viveu toda a vida. Foi profesor, mestre, ten unha pila de... A súa obra está moi espallada. Bueno, teño aquí dous artículos, dúas que me chamaron a atención. Esta teño uns cachiños dela, a que vou ler. Foi no ano... O poema este está dedicado a Antón Vilar Ponte, que foi un republicano e galeguista, diputado nas eleccións do 36, morto de enfermedade antes de tomar posesión do seu escano no Congreso dos Diputados. Voulles ler o poema antolóxico este, que comeza con esta apelación. Irmán, escoita, irmán, as verbas miñas no silencio do serán, que direite ás caladiñas, irmán. Non falarei, non, de regatelos canturios, nin de cantigueiras fortes, nin de cantores ríos, de pedras e camiños, con gostras e vieiras, nin de vedros muiños, nin de aldeas lonxanas e comestos cruceiros. Non falarei, non, da estrela dos ventos, nin da mar mariñeira, dos loumáns nordesíos, de moza marisqueira, salgada de frescura, do pescantín garrido que sorrí coa postura, de peixe arrendecido, nin da area, da escuma e da ardentía. Non falarei, non, irmán, dos irmandiños, do chan esnaquizado, dos fidalgos traidores e o pobo escravizado, da rosa de Cenfollas, da terra asoballada, da vieira e a estrela, dos sagrados destiños, da obreira iluminada nas voces arrelantes dos tolos peregrinos. Non falarei, non, irmán labrego, da leira, do arado, da semente e do rego. Non falarei, non, irmán, da terra abenzoada, da nosa nai Galicia, si non podo, irmán, falar verdade. Orfos estamos da lei e da xusticia, non temos liberdade. Ese era o poema de Carlos Parallé, de Xosé María Parallé, perdón. Xosé María Pérez Parallé. E xa, para rematar, vou vos ler o último de Parallé, que teño por aquí, que foi unha antoloxía. Que escribeu no ano 75, foi escrita polos anos 75 e é dedicada, como el di, por os ben queridos compañeiros, para os meus ben queridos amigos e compañeiros, onde el mismo se retrata. E di así: "Este que ollades na fotografía, de boina e o lazo negro pendurado, é Pérez Parallé José María. É fillo de Camilo e de María. É de Canido, no Ferrol onde foi nado. É poeta segrel que canta a terra, a esta santa Galicia asoballada. Por ela sofre, loita e berra. Dende a beira do mar a ergueita serra. No rueiro, na vila, no pobo, na alborada. Un poeta segrel de lúas e estrelas, enchido o peito de quentes irmandades. Un tolo, toleirán, de ventoselas. Irmán das albres, dos ríos, das fontelas, dos paxaros, irmán das longas soedades. Iste que ollades na fotografía fixo na súa mocedade un arrenego do pé, dun cruceiro certo día, que señorito endexamais sería, pois tería que ser sempre galego." Ata aquí a miña pequena contribución a este enre de versos. Moitas grazas a todos, gracias á Nova Poesía Guitírica pola invitación, ao colectivo Moraima, a todos os que me esteñan vendo, saúdos e hasta a próxima, que esperemos que sexa xa en persona e poidamos darnos siquera un abrazo. Grazas.